Estamos. Bueno, en primer lugar, perdón por atraso, cousas da tecnoloxía. Ben, damos inicio a unha nova edición de Lingüísticamente, o 6 de xullo de 2021. Hai 4 anos e medio aproximadamente celebramos a primeira edición aí fronte na Facultade de Historia e hoxe estamos na cuarta, así que, bueno, parece que a cousa vai funcionando, non? O subtítulo de Lingüísticamente, diálogos entre a lingüística, a psicoloxía e a psicolingüística, define bastante ben cal é o sentido destas xornadas, que están organizadas polo Grupo Procesos Cognitivos e Conduta, polo Grupo Filoloxía Lingüística Galega, polo Instituto da Lingua Galega. Son unhas xornadas de encontro, non? Que nos permiten aos lingüistas saber que é o que están facendo desde o ámbito da psicoloxía e da psicolingüística de interese, que pode ser de interese para nós, no sentido contrario, non? Tamén que é o que estamos facendo nós de interese para a psicoloxía e para a psicolingüística. E de aquí xa saíron algunhas colaboracións, non? Como o Multipic, espero e confío en que sairán outras colaboracións, sairán máis traballos interdisciplinarios, sairán pois máis ideas e preguntas de investigación. E hoxe neste Lingüísticamente 4 contamos con Víctor Míguez para a parte de lingüística, non? E con Marcos Díaz Lago para a parte da mente, pero estou seguro que as súas intervencións nos van a mostrar claramente esa conexión que hai entre a lingüística, a lingua e a mente. Así que, sen máis, vamos deixar con Isabel Fraga, que é a coordinadora do Grupo Procesos Cognitivos e Conduta e tamén a directora do Instituto de Psicoloxía, que nos vai presentar a Marcos Díaz. Graciñas, Maruxa, bo día a todas e a todos. Benvidas e benvidos a esta nova edición, efectivamente, de Lingüísticamente. A min tócame presentar a primeira persoa que vai intervir hoxe. Para min, como sempre, é unha ledicia estar aquí, vir a oír, é como vir a tomar un té, como se estuéramos, sempre somos moi ben acollidas. Neste caso, contamos, como digo, con Marcos Díaz Lago, e tamén estamos moi contentas de que este aquí. Marcos Díaz Lago fixo a súa carreira de psicoloxía, graduouse aquí en Santiago e posteriormente comezou a traballar co Grupo Procesos Cognitivos e Conducta. Máis tarde marchou para a Universidade de Deusto cunha FPI e ali desenvolveu a súa investigación, fixo a súa tese doutoral, particularmente centrada no tema que hoxe vai tratar aquí. Especificamente, a cuestión dos nesgos cognitivos e a toma de decisións en primeiras e segundas linguas. E vos falará tamén de algo que empeza a ser xa bastante coñecido no ámbito académico, polo menos, o famoso Language Foreign Effect, que non vou definir aquí nin aclarar porque el vos vai contar en nada. Posteriormente pasou por Lisboa, tamén cun contrato de investigación, e máis tarde volveu a Deusto xa como profesor, polo tanto ten experiencia docente tamén en psicoloxía do pensamento e da linguaxe, e afortunadamente é unha desas persoas con talento que vimos a recuperar para a Universidade de Santiago, porque este mesmo curso incorporouse á área de Psicoloxía Básica da Facultade de Psicoloxía como profesor axudante doutor. Así que, a partir de agora, seguro que ten unha carreira fulgurante e seguro que o que vai contar vai vos gustar moito tamén. Así que, graciñas, Marcos, polo esforzo, que tamén estivo un pouco pachucho estes días atrás, está facendo un esforzo ainda un pouquiño maior do normal. Así que nada, Marcos, cando queiras. Perdón por eso, non te preocupes. Nada, moitas gracias pola presentación, Isa, e moitas gracias por terme convidado a esta cuarta edición do Lingüísticamente. Hoxe vou a falar un pouco tomamos decisións dependendo do idioma que utilizamos, non? O título charla un pouco máis co corazón ou coa cabeza. A idea un pouco máis de fondo é se tomamos as decisións de emoción ou tomamos unha forma máis fría.
de si ou estamos a realizar esa tarefa ou tomando esa decisión no noso idioma materno ou noutra lingua que dominamos, pero non dominamos tanto. Vou pecar un pouco de socrático. Gustaríame comenzar esta charla, esta intervención, pues, planteándoos unha pregunta que ben podería ser un xogo de mesa para este Nadal, non? A pregunta é a seguinte: é posible que xa estedes acostumadas ou xa coñezades esta pregunta, pero vou lanzar igualmente. Vamos a imaginar esta situación ficticia. Temos un tren que vai desbocado sen frenos por unha vía. Nesa vía temos atadas a 5 persoas. Descoñecemos nada das 5 persoas, vale? Porque claro, aquí planteanse diferentes contextos. Se un é un CEO dunha empresa de sanidade privada, bueno, aquí xa sería outro tema, pero vamos presupoñer que non sabemos absolutamente nada de ninguna das persoas que están, vale? Entón, este tren vai sen frenos, descarrilado, se sigue, continúa a marcha, atropella e mata as 5 persoas que están nesta vía, vale? Sen embargo, hai unha panca que pode desviar este tren hacia unha segunda vía. En esta segunda vía tenemos unha persoa atada. Tamén non sabemos nada desta persoa, ok? Entón a pregunta é: accionaría esa panca? Que faríades? Contádeme un pouco. Algúnha man arriba que accionaría a panca? Eu accionaría a panca, por exemplo. Vale. Bastante xente. Ok. É o que normalmente acostumamos a encontrar incluso nun contexto dunha aula. Okay? Vamos a plantear outro escenario. Temos un tren que vai descarrilado sen frenos por unha vía. Nesa vía temos a 5 persoas atadas. Se o tren continúa a súa marcha, esas 5 persoas morren. E nós estamos no alto dunha ponte, no alto desa ponte, xunto con nós, hai unha persoa moi grande. Tan grande que se empurramos cara a vía, cae a vía, bloquearía o paso do tren, salvando así as 5 persoas. Agora pidovos, levantade a man, quen empurraría a persoa moi grande que está na ponte con vos? Ninguén? Que é diferente a empurrar unha panca que a puxar unha persoa. Efectivamente. O problema, en termos computacionais, digamos, ou en termos fríos de cálculo, segue a ser o mesmo. Son salvar 5 vidas en detrimento dunha, non? Pero, como ben di a compañeira, é moi diferente. Porque implica unha maior involucración persoal e a carga emocional do problema é moito maior. Polo tanto, para sorpresa de ninguén, os datos que normalmente acostumamos a encontrar é que cando o dilema se plantexa en termo de o tranvía pasa e hai unha panca que podemos desviar, temos que un 80 e pico % de persoas responden sí, pero xe unha panca. Sen embargo, cando plantexamos o problema en termos de, bueno, empurra a persoa que está contigo na ponte, xa vedes que non chega nin o 20% de persoas. Isto, como digo, é moi doado de atopar nun contexto dunha aula, mans arriba, máis ou menos replicas este resultado constante. Isto, como digo, é un efecto moi claro. Sen embargo, quero plantearvos a seguinte cuestión. Unha cuestión que vamos tratar de resolver ao longo da charla. Credes que cambiaríades a vosa opinión ou a vosa decisión ou a vosa elección dependendo de se facedes noutro idioma, esta tarea? Que credes? En principio non deberíamos, verdade? Bueno, pois para tratar de responder a esta pregunta, quero partir irónicamente dunha película que se chama A Chegada, de Arrival. Non sei se a coñecedes, non sei se estades familiarizadas con ela. Particularmente penso que é unha película maravillosa por moitos motivos. O primeiro deles é que é unha película que parte dunha invasión alienígena. Non quero dicir por primeira vez na historia do cine, pero si das pelis que eu vin, non poñen a lidiar coa situación a un señor militar alto rango que nos liamos a tiros nunha guerra intergaláctica. Por primeira vez que eu vira, poñen a cargo a unha persoa, a
unha científica especializada en lingüística. Esta persoa, para sorpresa do espectador, en vez de liarse a tiros, o que fai é tratar de comunicarse con eles. Penso que xa, só por eso é unha película maravillosa. O segundo punto que é maravilloso tamén é que contan cunha grandísima profesional como asesora científica, como é a profesora Jessica Kuhn da Universidade de McGill. Isto notase en aspectos moi superficiais, por exemplo, se tedes a oportunidade de volver a ver a película, o cal recomendo, poderedes ver como o despacho da protagonista, de Luis, que é unha profesora de lingüística na universidade, parecese moito a calquera dos nosos despachos, por exemplo. Coas típicas etiquetas de congresos e cousas deste estilo. A segunda é que isto tamén se percibe no aspecto teórico no que profundiza a película. É que a película xoga bastante cunha hipótese psicolingüista bastante controvertida, como é a hipótese Sapir-Whorf, e a leva brillantemente ata un extremo moi claro. Isto non é novo, porque é algo que fixo Orson Welles en 1984, pero sí que o leva ata un extremo moi curioso. Recoñecedes este símbolo? Alguén que vira a peli? Saberíades decirme que? Non especificamente. Bueno, este é o idioma da especie invasora, o idioma dos alienígenas que venen a invadir. Isto é linguaxe. E o que fai, non quero facer moito spoiler, pero o que fai a protagonista é, digamos, desencriptar esta mensaxe, e entón é capaz de resolver un problema que de outro xeito a humanidade non sería capaz de resolver. E por que é capaz de resolvelo? É precisamente pola súa forma. Súa forma circular. Isto indica que a linguaxe que utilizan os alienígenas é circular, en contraposición coa lectoescritura que temos os humanos de unha forma lineal. Isto fai, non vou facer spoilers, que poda resolver un problema, porque agora ten como un esquema cognitivo novo, é capaz de resolver un problema que era irresoluble ata ese momento. Como digo, que fai é xogar coa hipótese de Sapir-Whorf, que o que di é que a nosa lingua determina a nosa forma de pensar e a nosa forma de ver o mundo. Como a especie alienígena utiliza un idioma circular, é capaz de percibir certas cousas, non quero facer máis spoiler, de forma circular. Cousas que nós non éramos capaces de facer. Ben, isto para unha ficción está moi ben, pero estamos no mundo terrenal, e a nivel científico esta hipótese plantexa varios problemas ou varias cuestións incorrectas. Primeiro, un dos problemas é que hai unha especie de teléfono roto entre discípulos que van asimilando as ideas dos seus proxenitores académicos, digamos. É que realmente non existiu unha formulación clara da hipótese como tal, ata ben ao final, por un dos últimos discípulos, en certo modo pervirte a idea original de moitos dos, como digo, antepasados académicos. Por outro, é que carece dunha evidencia empírica sólida como para afirmar diferencias de capacidades entre persoas que utilizan idiomas diferentes. Okay? Vou partir un pouco do primeiro problema, o problema do teléfono roto. Non? Quen formula a hipótese, quen lle dá o nome a hipótese de determinismo lingüístico é Harry Hoyer, que foi discípulo de Benjamin Whorf. Benjamin Whorf, ao principio, non plantexa unha hipótese determinista per se, senón que o que di é que a lingua que utilizamos condiciona a nosa forma de pensar, o cal xa é un matiz un tanto importante. A súa vez, Benjamin Whorf foi discípulo de Edward Sapir, que non fala tanto de determinismo, nin siquiera de que condicione, senón que fala de que a lingua é un produto cultural. Por lo tanto, pode haber certas idiosincrasias dependendo dos diferentes povos, sociedades, etc. Edward Sapir foi, a súa vez, discípulo de Franz Boas, que era un antropólogo americano que, basicamente, plantexa a idea do relativismo cultural. Todo isto, como vemos, é unha especie de teléfono roto que leva desde unha idea de Franz Boas, que ademais é interesante isto, é unha persoa que aboga, é activista
digamos, antirracismo científico. Na época de Franz Boas comeza a haber unha especie de xustificación científica cara a aspectos racistas. Franz Boas antepón a eso, loita contra iso, e chegamos a unha formulación dunha hipótese determinista por Harry Hoyer que realmente é moi fácil chegar a conclusións bastante racistas. Porque é moi fácil coller esta hipótese de Sapir-Whorf e dicir, bueno, como estas persoas falan unha lingua moi diferente á nosa, teñen tamén esquemas mentais moi diferentes aos nosos, polo tanto, son máis tontos que nós. Dito un pouco de forma moi vulgar, vale? E isto non é así, isto é algo do que, por desgracia, os galegos e as galegas sabemos moito, como brillantemente ilustraba Castelao nos seus debuxos, pero ademais, como digo, non é así. Por un lado, pervirte as ideas orixinais de Boas e Sapir, e que ademais non hai ningún tipo de evidencia científica que confirme isto. Cando falamos de aspectos máis globais, independentemente da lingua que falemos, de cal sexa a nosa lingua nativa, os seres humanos utilizamos basicamente os mismos procesos psicolóxicos básicos e cognitivos. Isto é importante reseñar. Non hai diferencias de cociente intelectual ou de resolución de problemas, dependendo da nosa lingua nativa. Pero se voltamos un pouco ao punto de partida, lembramos un pouco cal era a miña pregunta non era se faríamos esta tarefa ou esta toma de decisións ético-moral diferente se tivésemos unha lingua materna diferente. O que vos preguntei é se vos, ou a vosa lingua materna, faríades de forma diferente ou tomaríades unha decisión diferente se facedes esta tarefa ou esta decisión noutro idioma que coñecedes, pero que non dominades tanto como a vosa lingua materna. Esa é a pregunta que nos atañe hoxe a iso. E dixéstesme que non. Vamos ver os datos que hai. Neste estudio, feito por Albert Costa, en 2014, temos, aquí en azul escuriño, o que acontece cando as persoas fixeron esa tarefa ou tomaron esa decisión ética na escola lingua materna. E observamos o que normalmente estábamos observando. Cando hai que accionar a panca, un 80 e pico % das persoas din que sí. Cando hai que empurrar a persoa, temos un 15-18% de persoas que din que sí. Temos esa asimetría que contábamos antes. Sen embargo, cando as persoas afrontan este problema nunha lingua que coñecen pero non dominan de todo, como neste caso era o inglés, no caso do tranvía temos que en máis ou menos o mesmo porcentaxe de persoas din que sí, que accionarían a panca. Pero no dilema da ponte, o que temos, fixadevos, case o 40 e algo % de persoas empurrarían a persoa grande que está con nos na ponte. Co cal, aquí acontece algo curioso, de que esa asimetría é moito menor. Algo está acontecendo que fai que as persoas, cando o dilema é empurrar a unha persoa que está con nos na ponte, sexan capaces de facelo de unha forma máis, eu empurro a esta persoa. E isto é o que se coñece como o Foreign Language Effect. Unha distorsión ou unha especie de enfriamento da decisión que nos fai cambiar as nosas decisións cando cambiamos de idioma no que facemos a tarea, basicamente. E como digo, este é un efecto que se atopou principalmente por primeira vez un grupo de investigadores de Chicago utilizando outro tipo de problema que vai nos traer un pouco recordos de Vietnam, vale? Do COVID. Pero este é un problema dos 70 xa, de finais dos 70. E quero plantearvos este problema para que vexamos un pouco cal sería a resposta natural que nos teria que ver. Imaginemos, por desgracia non temos moito que imaginar, xa pasou, pero imaginemos que hai unha nova e perigosa enfermidade por aí pululando, que sen medicamentos 600.000 persoas morrerían a causa desta enfermidade. Ok, para salvar a estas persoas temos dúas opcións, dous tipos de medicamentos diferentes. Por un lado, tenemos a medicina A. Se optamos por esta medicina, salvaríanse 200.000 persoas.
temos outra medicina, que é a medicina B. Se optamos por esta medicina, hai un 33,3% de posibilidades de que se salven as 600.000 persoas, pero tamén hai un 66,6% de probabilidades de que non se salve ninguén. Tendo en conta isto, quen escollería a medicina A? Levanta a mano. Vale. Quen escollería? Vale. Ben, vemos como é o problema, non? Plantexamos outra situación. En realidade non é outra. Cando mandei a amigos a revisar as diapositivas para ver se estaban ben, dixeronme, tes esta diapositiva repetida? Non, hai un pequeno matiz. Vale, espera agora. Temos este escenario no que falábamos, unha enfermidade nova, sen medicamentos, 600.000 persoas, morrerían. Temos dúas opcións. Escollemos a medicina A, no que morrerán 400.000 persoas. Creo que ti xa te contado do pequeno matiz, non? Se escollemos a medicina B, hai un 33,3% de posibilidades de que non morra ninguén e un 66,6% de posibilidades de que morra todo. Cal é o matiz? Estamos plantexando o escenario en términos de pérdidas e en términos de ganancias. Agora, quen collería a medicina? Bueno, ainda hai xente todavía que collería a medicina. Teníamos unha ganancia asegurada, que segue sendo o mesmo, 200.000, pero claro, sentimos un pouco responsables de que van morrer 400.000 persoas, non? O que normalmente observamos nunha lingua nativa, novamente, esta asimetría. Cando plantexamos o problema en términos de ganancias, a xente opta pola opción segura, é dicir, ten aversión ao risco. De aí ven o nesgo cognitivo. Temos casi un 80% de persoas que escollerían a opción segura, a opción A. Sen embargo, cando o problema está plantexado en términos de pérdidas, o que temos é non chega nin ao 50% de persoas que escollen a medicina. Preferimos aí arriscarnos, posto que vemos que a situación é dramática. A pregunta é, que credes que acontece cando facemos este problema? Mesma información, nun idioma estranxeiro. Escollemos a opción A por igual. De feito, o que acontece é que non temos aversión ao risco. Preferimos máis a opción arriscada. Preferimos máis arriscarnos a salvar a todo o mundo. E iso é o que acontece cando tomamos a mesma decisión, coa mesma información, no mesmo escenario, pero a única diferencia é que en vez de facelo no noso idioma nativo, o facemos nun idioma estranxeiro. Nun idioma que coñecemos, pero non dominamos tanto. Isto, evidentemente, no 2012, pois chamou a atención bastante. E fixo bastante rebumbio no ámbito da psicolingüística. E o tema é por que acontece isto? Que é o que está pasando por debaixo para que cambiemos tanto unha decisión? Bueno, o que acontece é que normalmente pensar, razonar, resolver problemas, pois é costoso. É algo que nos gusta bastante, nos gusta recursos cognitivos, e os seres humanos pois somos un pouco perezosos, por defecto. E agora de pensar, preferimos facelo de forma máis automática. É dicir, tratamos de coller atallos cognitivos ou atallos mentais. Estes atallos mentais, estas reglas simples que normalmente axúdanos a resolver problemas de unha forma bastante eficiente, chamanse heurísticos. Pero estes heurísticos ou estas reglas, que normalmente, como digo, funcionan moi ben, teñen unha doble cara. É que en determinadas circunstancias moi particulares, lévanos a erros sistemáticos. Como digo, son sistemáticos, isto é importante, non é ao azar. Como di Dan Ariely, os seres humanos somos predeciblemente irracionais. Isto é algo que, por exemplo, as persoas que traballan en publicidade saben moi ben, porque explotan esos mesos. Como digo, o heurístico sería a regla sinxela que utilizamos, pero cando cometemos un erro, eso é un nesgo cognitivo. Okay? De tal forma que a aversión ao risco é un nesgo cognitivo, fruto de utilizar un heurístico. Que é como, bueno, non vou facer cálculos complexos, o que vou facer é, teño que salvar persoas. Cal é a opción que salva persoas? Esta opción que salva persoas. Escollo a medicina. Cando na realidade, numéricamente, igual compensaría máis a outra opción. Okay? Isto, indagando un poquinho máis, ten base nunha teoría proposta por Daniel Kahneman, que foi o primeiro premio Nobel de formación psicólogo,
evidentemente o premio Nobel foi en economía, porque en psicología non temos, é que ten unha teoría cognitiva na que fala de que todos os procesos cognitivos poden dividirse máis ou menos en dous sistemas. Un sistema de procesamento, que sería un sistema rápido, eficiente, moi pouco costoso, e que sería o que normalmente funcionamos. Porque por defecto non podemos ir pola vida a tope de capacidade. Sen embargo, claro, isto fai uso de reglas sinxelas que son heurísticos, pero ao mesmo tempo é propenso a certos erros, os nesos cognitivos. Sen embargo, cando a situación é demandante, requiere moito de nós, unha oposición, facer o logaritmo neperiano de 1220, cousas deste estilo, o que facemos é activar procesos máis custosos, deliberados, lentos e baseados en reglas máis normativas. Isto sería o sistema 2. E acorde a unha das explicacións do Foreign Language Effect, o que estaría acontecendo é que a linguaxe que estamos utilizando podería facer como unha especie de interruptor, unha especie de ponte entre estes dous sistemas. De tal forma que se nos facemos unha tarea sinxela no noso idioma nativo, a tarea sigue sendo sinxela. Por lo tanto, facemos uso deses procesos do sistema 1, rápidos, automáticos, basados en heurísticos, e que pode levarnos a esos cognitivos. Agora, se facemos a mesma tarefa sinxela, pero nun idioma estranxeiro que nos gusta utilizar, amigo, agora a tarea é un pouco máis costosa e a nosa cabeza di, non podemos usar procesos do sistema 1, temos que usar procesos do sistema 2. E agora, o que estamos facendo é un procesamento de información máis lento, máis deliberado e máis baseado en reglas complexas. Esa é un pouco unha das hipóteses de que é o que acontece e como explicar o Foreign Language Effect. Bueno, como podedes imaginar, pois as persoas que traballamos en psicolingüística por aquel entonces dixemos que hai que probalo con máis nesgos cognitivos. Entón, no meu caso, eu traballaba nun nesgo cognitivo que é a ilusión de causalidade, que basicamente é a idea de percibir que dous eventos, A e B, están relacionados, pero en realidad non hai ningún tipo de correlación entre eles. E un dos exemplos que utilizábamos é unha especie de tarefa cunha medicina, pseudomedicina experimental. A idea era a seguinte. Temos unha medicina. Esa medicina pode curar ou non aos pacientes. Xa vos adelanto que a medicina non curaba nada. Era unha pseudomedicina como medicinas alternativas como a homeopatía, por exemplo. Vale. O que queríamos era que os participantes visen esta tarea e respondesen se crían que a medicina estaba a funcionar ou non. Normalmente o que topamos é unha desviación moi bestia, é unha sobreestimación moi grande da medicina. A resposta real debería ser cero, non hai relación que a medicina é curarse, pero o que observamos normalmente son un 60-70% de efectividade estimada. Efectivamente, nas barras de cor escuro, temos o que fixeron os participantes que afrontaron esa tarea na súa lingua nativa. Como vedes, hai unha sobreestimación moi grande, do 60-70%. A xente pensa que a medicina funciona bastante. Cando repito, na realidade non é así. Sen embargo, fixadevos o que acontece cando as persoas fan a mesma tarefa nunha lingua estranxeira. Temos como os seus xuizos de efectividade baixan considerablemente. Estatísticamente son significativas esas diferencias. É dicir, as persoas captan mellor a relación que existe entre a medicina e curar ou non curar un paciente. Non é perfecto, non amortiguamos de todo o nesgo cognitivo, pero sí vemos como se reduce o impacto. Algo importante, non quero tirarnos flores aquí, pero un pouquinho sí, é que, se vos fixades, fixemos un estudo crosslingüístico. É dicir, isto acontece tanto en ingleses que fixeron a tarefa en castelán, como en castelano-parlantes que fixeron a tarefa en inglés. Co cal, non é, neste caso, unha cuestión do prestixio que pode ter o idioma, non é unha cuestión dunha particularidade que pode ter o idioma, senón que é un fenómeno que observamos cando o idioma utilizado é un idioma estranxeiro, independentemente do idioma. Okay? Vamos máis alá. As supersticións. Que credes? Seríades menos supersticiosas nunha lingua estranxeira?
Que pensades? Vendo agora o que ides vendo? Probablemente sí. Sí? Sentiríamos peor ou mellor pasando por debaixo dunha escada, ou vendo un gato negro, ou rompendo un espello? Bueno, pois o que vemos é que a xente, aquí as barras canto máis baixas, significa que a xente síntese peor. Cando pasa por debaixo dunha escaleira, a xente na súa lingua nativa síntese, bueno, nin tan mal, pero nin tan mal. Como rompa un espello sí que se sienten bastante mal. Pero, curiosamente, cando os escenarios se nos plantesen nun idioma estranxeiro, o que temos é que, bueno, a escada máis ou menos igual, pero fixadevos no espello. Hai diferencias estatísticamente significativas. A xente non se sinte tan mal, rompe un espello, xa está. Mentres que no noso idioma nativo é como... Igual non saio de casa hoxe, que rompe un espello, vale? Vemos que hai unha acumulación de evidencia. Temos xa este efecto en dilemas morais, temos xa este efecto nun nesgo que é a versión ao risco, temos aquí o efecto de lingua estranxeira noutro nesgo cognitivo amortiguando que é o de ilusión de causalidade, temos tamén como atenúa supersticións. Vamos tratar de levar este efecto ao mundo máis real, digamos. Credes que plantexar unha intervención de reciclaxe nun idioma estranxeiro vai fomentar que as persoas asimilen mellor as reglas de reciclaxe e reciclen máis? Claro, agora sí, non? Agora xa vos convencí un pouquiño. Pois, efectivamente, nunha intervención con nenos e nenas nas escolas, Joan Antoni Duñabeitia e o seu equipo atoparon que sí, que as persoas asimilaban mellor as regras de reciclaxe cando esas reglas plantexábanse nun idioma estranxeiro. Neste caso, creo que foi en inglés. E, ademais, algo interesante é que isto acontece no primeiro día, xa no primeiro día observas este efecto desta intervención lingüística, pero, ademais, sosténse no tempo nun segundo día. Vemos tamén esas diferencias. Maravilloso, non? Isto de facer algo nun idioma estranxeiro parece que é increíble. Vale. Vamos a ver se nos fai máis listos tamén. Máis listos e máis listas. Plantexamos este dilema, vale? Este enigma. Unha raqueta e unha pelota custan 1,10 € en total. Se a raqueta custa 1 € máis que a pelota, canto custa a pelota? 10 céntimos, 10 céntimos, 5 céntimos. Levantad a man a quen vos viu a primeira resposta automática de... Me ve automáticamente a primeira de... Se indagamos un pouquiño máis, efectivamente, é 5. A resposta é 5, como digo. Por que non ten 10? Porque é unha regla sinxela. 1,10 € menos 1. O que pasa é que é 1 € máis. Este é un claro exemplo dun nesgo cognitivo. Estamos aplicando unha regla sinxela porque non queremos facer unha regla de 3, que é moito máis complexo. Se facemos a regla de 3, descubrimos que 5 céntimos, 1 € máis e 1,05 €, 1,05 € máis 5, 1 €. E así sería a resposta correcta. Pero claro, non podemos ir así pola vida, basicamente. Ben, normalmente o que acontece no noso idioma nativo é que a resposta automática de 10 céntimos é a que normalmente dá. Que credeis que vai pasar no idioma estranxeiro? Pois fail. No idioma estranxeiro pasa exactamente o mesmo. Podedes ver aquí un cuestionario que ten 3 ítems, por eso a puntuación vai de 0 acertos, 1 acerto, 2 acertos, 3 acertos. Podedes ver aquí unha pequenísima diferencia, pero non estatísticamente significativa, é meramente anecdótica, vale? Unha lingua estranxeira non nos fai máis listos ou listas. Cachis, hubiese sido maravilloso, tan maravilloso como inexplicable en realidad. E aquí está o tema. Aquí está o tema. É un efecto que non se replica en todos os ámbitos. É un efecto que hai que coller con pinciñas, porque a xente viuse arriba moi rápido, vale? E xa aprendimos bastante de Sapir-Whorf. E non queremos cometer os mesmos erros que en Sapir-Whorf. Non queremos que aconteza en Sapir-Whorf 2.0, ok? Co cal vou a dar un poquinho de paus aquí a Foreign Language Effect, a min mesmo en realidad, vale? Hai varias críticas que temos que ter en conta.
Ainda que hai moita evidencia a favor son en dominios concretos. Vou entender? Sí. Son en dominios concretos. Non é un fenómeno universal. Como vemos, é un efecto que se ve normalmente en tarefas que son emocionais. Tarefas na que hai unha certa implicación. Empurro esta persoa ou non empurro esta persoa? Que medicina escollo? Esta vou matar a moita xente. Cálculo. Sin embargo, en tarefas que son máis frías, máis de cálculo, non existe este efecto. Outra cousa que non se tivo en conta nos primeiros estudios. Variables mediadoras, como por exemplo a competencia lingüística. Isto pasará vos a vos. Cando dominamos moito un idioma, o esforzo que temos que facer é moito menor. E, de feito, comportámonos cada vez máis como un nativo. Isto acontece tamén co Foreign Language Effect. É algo que a min, personalmente, tócame bastante as narices, porque veño deste ámbito, esta demonización dos nesgos cognitivos ou dos heurísticos. Os heurísticos existen por algo, os heurísticos non son malos. Os heurísticos teñen unha función evolutiva. E isto é un dos grandes defensores de Gert y Gerenzer, no que explica moi ben que o uso de regras sinxelas é tremendamente útil e valioso para nós como seres humanos. Por que? Porque ofrecen respostas rápidas, inmediatas e sinxelas a situacións complicadas e con gran nivel de incertidumbre, no que normalmente non sabemos o que facer. É algo moi importante que temos que ter en conta. O erro do nesgo cognitivo é o erro menos costoso. Aquí vamos falar un pouco de teoría evolutiva, digamos, vale? Imaginemos os nosos antepasados pois indo a cazar o bosque. E temos aquí o noso antepasado que vai a cazar o bosque e mira, e ve que na erva percibe que hai algo movéndose. Se algo movéndose poden ser dúas cousas. Pode ser unha serpe venenosa ou pode ser unha rama inofensiva. Ata aquí ven, non? A situación imaginamos ben. Vale. Que ten que facer ou que pode facer o noso antepasado? Ten dúas opcións. Ou marcha correndo ou quedarnos. En base a isto temos 4 situacións posibles. Dúas delas son un acerto. Se o noso antepasado escapa ante a presencia do que en realidade era unha serpe venenosa, éxito. Sobrevive. Maravilloso. Se o noso antepasado fica no sitio, tranquilamente, ante unha rama inofensiva, éxito. É un acerto. Pero temos outras dúas situacións que serían erros, non? Vamos a explorar estas dúas situacións. Cal sería a consecuencia de sair correndo? Cal sería a consecuencia de sair correndo ante unha inofensiva? Estará canso, pero nada máis. Estará canso, pero nada máis. Efectivamente. Un bo efecto de priming que aquí. Efectivamente. Estar canso, pero nada máis, se vai con alguén máis, pois, para a risa deles, xa está. Para que vas bromiñas. Cal é o erro se non sai correndo, se fica no sitio de unha serpente venenosa? Vale, efectivamente. E temos que pensar que nós somos netos da xente que sobreviviu. E quen sobreviviu neste entorno? O que comete este erro ou que comete este erro. O que comete este erro. Como dirían de fillas de Cassandra, as nosas aboas estarían contentas de vernos utilizar heurísticos, basicamente. Co que cal quero dicir que as reglas sinxelas teñen unha función. Okay? Non só iso, senón que ademais hai moitos nesgos cognitivos que son protectores. Por exemplo, a ilusión de control. O feito de que nós pensemos que temos o control dunha situación que en realidade non a temos, correlaciona negativamente con sintomatología depresiva, é dicir, protéxenos un pouquinho de caer no pozo, por así decirlo, vale? Vou afondar un pouquinho máis nesto na conclusión xa. Que creo que o que me gustaría que nos levásemos para casa xa? Varias cousas. A primeira, si o Foreign Language Effect ten un efecto que se observa, pero, cuidado, temos que tratar de evitar un Sapir-Whorf 2.0. E para iso, minhas recomendacións serían dúas. Mellorar metodolóxicamente e darlle unha vueltiña conceptualmente ao tema. Metodolóxicamente, primeiro,
utilizar estudios crosslingüísticos. Para isto, sempre poño un exemplo dun estudo que me atopei o ano pasado. O ano pasado atopeime con un estudio que me deu moita rabia porque era algo que quería facer. Que era, basicamente, tratar de poñer a proba o Foreign Language Effect en unha tarea de detección de noticias falsas, para ver se somos menos susceptibles de noticias falsas. Eu estaba convencido de que sairía que sí, que maravilloso Foreign Language Effect para este caso, e atoparon que non. E digo, bueno, pode ser. Pero empecé a indagar un poquinho máis. E resulta que o estudio foi feito con población de Polonia, con polaco como idioma nativo e inglés como idioma estranxeiro. E claro, eu isto ensineillo a un amigo que teño, polaco, e díxome, home, claro, porque ninguén se fía dos medios en Polonia, básicamente. E ninguén se fía dos medios, en xeral, pola idiosincrasia propia do país, como xa coñecedes polo contexto histórico-político. Claro, era un estudo que carecía dun grupo, digamos, control ou cross-linguistic de nativos de inglés que falen polaco. Co cal, bueno, esa opción sí que va aberta por aí. O segundo é un uso apropiado da estatística. Por qué? Porque se vos fixades nas barras que fun presentando, nas barras de lingua estranxeira, do que acontece na lingua estranxeira, que as barras andense iguais. Isto significa que o que esperamos realmente aí é unha hipótese nula, é dicir, que non haya diferenzas. E se o que esperamos unha hipótese nula, non podemos facer uso dunha estatística tradicional ou frecuentista, temos que facer uso dun outro tipo de estadística bayesiana, que sí que nos ofrece apoio á hipótese. Tecnicismos, pero que se queredes podo entrar despois máis tarde. E por último, ter ben controladas posibles variables mediadoras, como pode ser a competencia lingüística. Porque, como digo, canto máis dominemos un idioma, máis nos vamos comportar como un nativo, menos esforzo nos vamos. Por último, un axuste conceptual. Un axuste conceptual sobre os efectos do bilingüismo e plurilingüismo no pensamento. Porque non é unha ferramenta máxica que nos falla ser máis listos, de repente, ou máis listas. De feito, iso é unha falla conceptual moi grave. Os heurísticos e os nesgos teñen unha función. É bo que teñamos heurísticos e que fagamos uso de heurísticos. O que temos que pensar ou reconceptualizar é que o plurilingüismo, o bilingüismo, é unha ferramenta que nos permite unha flexibilidade cognitiva. E con esta flexibilidade poderíamos facer certas cousas ou certas intervencións pequenas nas tomas de decisións en certos dominios. De forma que poderíamos tratar de reducir un nesgo cando as consecuencias ou implicacións do nesgo sexan negativas, ou tratar de aumentar un nesgo, o impacto do nesgo, cando as consecuencias sexan positivas. Traio dous exemplos moi rápidos para que os vexades. Unha é dun estudio publicado a semana pasada, que non sería que non traio aquí novidades. Como sabedes, durante a COVID, pois houve unha, que ademais foi unha situación de gran incerteza, tomou bastante forza, por exemplo, pasei por Francia nese momento e había un movimento moi forte negacionista cara as vacunas. Un movimento antivacuna moi forte. Vale, isto implica serios riscos para a sanidade pública. Que pasaría se presentamos información sobre a vacina nun idioma estranxeiro? Bueno, pois atoparon algo bastante curioso. Isto é unha escala de reactividade das vacinas. Se as barras están cara abaixo é que a xente está predisposta a vacinarse. Se está cara arriba, implica que a xente é moi reacia a vacinarse. E aquí o que temos é que a xente que xa está disposta a vacinarse, pois non hai gran diferencia. Da igual se presentas información na idioma nativo ou no idioma estranxeiro. A xente que está reacia, igualmente, date igual. De feito, este é un segmento da población, os que son nativos de inglés ainda son máis reacios. Pero o importante é isto. Nas persoas que están dubitativas, que non saben exactamente se, bueno, sí, igual me vacino, pero isto da AstraZeneca e dos coágulos que... Bueno, pois aquí sí que a intervención observamos diferencias estatísticamente significativas. A xente que lee a información sobre a vacina nun idioma estranxeiro está máis predisposta a vacinarse que cando lee a información no idioma, no propio idioma. Como
pega a este estudo non é cross-linguistic, estaba xa a ver, non, no. está moi ben, adoro o escepticismo sempre, non é cross-linguistic e aquí pode haber un efecto de prestixio do inglés. Okay? Este sería un caso no que nos convendría, digamos, de alguna forma, tratar de reducir o impacto dun neso cognitivo para que non se den esta aversión ou este negacionismo que as vacinas. Pero pode haber casos nos que prefiramos aumentar o impacto dun neso cognitivo. Esta é unha imaxe dunha serie que a verdade é que aborrezo, non vou mentir, que é como conectou a madre, pero hai un caso no que pues, este tipo, Ted, está terriblemente enamorado en esta persecución de idea de amor romántico, pensa que se a persoa que lle gusta vai de acampada ese fin de semana con outra persoa, pois vai acontecer algo entre esas dúas persoas e vai perder o amor da súa vida. Sabedes que idea bastante tóxica. Entón, o que fai é comeza a facer un baile da choiva para que ese fin de semana choiva e non, esta persoa non pode ir de acampada. Entendes o concepto, non? Creemos realmente que esta persoa, Ted Mosby, ten algún poder sobre a climatoloxía? Non. Pero fai este baile e comeza a chover. E comeza a chover. Como credes que se sinte Ted? Contentísimo da vida, verdade? Bueno, isto é máis ou menos o que se observa. Como comentaba antes, cando creemos que temos o control de algo, cando en realidade non é así, xa sexa dun interruptor ou de calquera cousa, o que temos é unha correlación negativa con sintomatoloxía depresiva, con anedonia e tamén incluso con estrés percibido. Co cal, como digo, esta ilusión de control pode ser un factor protector ante determinadas sintomatoloxías depresivas. Neste caso, pues sí, nos convendría, digamos, aumentar o neso, non? Nada máis, simplemente xa deixalo, cunha mensaxe que parece clara cando investigamos o Foreign Language Effect, que se falas cunha persoa nunha lingua que entende, chegarás a súa cabeza, pero se falas con esa persoa no seu idioma nativo, chegarás ao seu corazón. Nada máis, moitas grazas pola vosa atención, espero non haber pasado demasiado. Aproveito para deixar un par de libros que penso que poden. Ben, Isa, non sei, tú tes controlado de... Sí, eu penso que temos tempo 2 para... minutos, non? Ou incluso 5, porque Sí, empezamos Sí, penso que ahora non chegei, non? Non para nada, digo porque creo que podía empezar. No, empezamos máis tarde. 12:20 casi, vale? Entón, bueno, quizás supoño que verá, bueno, Eu Sí, con respecto a isto do interlingüístico, efectivamente, non? Ti insistiches niso e pareceme que efectivamente é importante. E despois outra cousa que parece que moitos, bueno, non o sei, pero seguramente moitos deses estudos o que teñen en conta é o inglés, Sí. non? É dicir, inglés con polaco, inglés con castelán, inglés con tal. Entón tamén pensaba eu, claro, medir a competencia para que despois o estudo interlingüístico sexa, non, comparable realmente, tampouco debe ser doado en sí mesmo. E encima, se o faz cunha lingua tan globalizada como o inglés, que todos temos xa casi, sobre todo con xente nova, non, que ten unha competencia aí de base, non sei. Sí. A cuestión da competencia o mellor tamén é relevante. Son un pouco friki, entón pego moitas veces, ás veces parece que vou compinchado ca xente do público, pero entón traio diapositivas demais. Ai, espera. Entón, vai agora. Ai, porque teño eu, espera. Douche control. Dame o control. Douche control. Eu coa ilusión de control, pero non vai. É que vou... Cale esta. Aquí está. Agora, e agora telo xa. Sí, teño... Aquí temos. Aquí temos un estudo que é con italiano e véneto, o dialecto véneto do véneto, a redundancia, e con inglés tamén fixeron. Italiano e inglés ou italiano e véneto. E como observamos,
aquí as diferenzas son moito máis grandes porque a proficiency do inglés, da L2, é moito menor. Pero claro, en italiano véneto, a proficiency das persoas que falan véneto é moi grande, porque ten o seu contexto lingüístico, están totalmente inmersos. E aquí vemos como os efectos convensen uns aos outros, como ben diz. Tamén é certo que hai un tema de prestixio, tamén aquí. Tamén podería acontecer co galego e castellano, por exemplo. Isto que observamos deste efecto de prestixio do inglés, que é casi como universal, sobre todo cando falamos de aspectos técnicos ou información sobre ciencia, como pode ser a información das vacinas, ou de prensa, como poden ser as fake news, etc., etc. Creo que en moitos contextos de diglosia, sobre todo históricamente de diglosia, tamén hai esa relación de poder todavía no imaginario colectivo, non? Creo que este tamén é o caso do italiano co véneto. Pero si estou de acordo. Medir a proficiency e tela controlada é moi difícil. Nós, por exemplo, o que fixemos no noso estudo foi ir ás clases que había de inglés e de castelán para persoas que viñan de fora. E fomos única exclusivamente as persoas que tiñan un nivel, ou estaban facendo as clases de nivel B1, B2. Non queríamos ninguén de 12, ninguén. Precisamente por eso. Porque entendíamos que xa era unha competencia lingüística moi alta. Sí, pues distancia lingüística. Sí, por ¿no? supuesto. Porque, Aquí, por ejemplo, este que estás poniendo, ¿no? Sí. Pero aí hai contacto, pero además de contacto hai unha proximidade, tipo, bueno, Sí, total. xenética entre as dúas, vale? Eu fixen estadías na Universidade de Padova, estive en varios meses e non distinguía cando alguén me falaba en véneto ou me falaba en italiano. E comprendía perfectamente en ambos casos. Falalo xa eu era unha historia, pero... Tamén relacionado con isto, habería que saber, chegado o caso, non? De que variable, efectivamente, pode ser máis moduladora dos efectos, se a distancia lingüística ou tamén o fenómeno cultural, porque é difícil de, diríamos, como xa disentanglar, non? É dicir, de separar, non? Cal é o efecto do que é a propia lingua, a súa proximidade lingüística, ou pertencer á mesma clase de lingua, ou unha cuestión cultural, é dicir, non? Efectivamente, o tema da competencia lingüística en todo caso, creo que tamén podería ser bonito, metodolóxicamente falando, coller a xente de distinta competencia e non renunciar a ninguna, non? A ver un pouco se efectivamente hai un efecto gradual ou hai un momento dado no que por algunha razón. Sí, debería ser unha función en inicio. Supoñemos que sí, claro, pero habería que mirar. Habería que mirar, sí. Pasa o mesmo, por exemplo, con Age of Acquisition. Age of Acquisition tamén é unha variable que está moi íntimamente ligada á proficiency. Entón é o mesmo, tamén é unha variable que pode ser predictora, pero ata que punto é porque está ligada á proficiency. Cada día aparecen novas variables, ademais que predicen. Eu o que penso é que hai que facer os estudos de forma rigurosa na medida no que cada un poda, digamos, sai na palabra en inglés, vou facer como Monse, que quero reportar un pouco todo, e despois, para eso existen despois os metaanálisis. Porque con metaanálisis, se os estudos reportan todo ben, sería moi sinxelo ver se se axusta esa función de U ou non, que está acontecendo. Porque, ao final, penso que os recursos dun grupo de investigación, como podemos ser nós, por exemplo, non podemos ter 2.000 participantes de diferentes niveis de proficiency, con diferentes idades de adquisición, sería imposible. A exixencia ten que ver na transparencia, diría. E na metodoloxía. Aí é onde se exixe. Claro. Estás seguro de que, ¿no? Sí. As variables que se controlan tamén. Exactamente. Sí, un pouco redundando no mesmo, non? Que creo que, claro, o que comentaba Elisa de sempre o inglés, eu creo que tamén para ter unha maior idea do peso das variables,
habría que facer máis linguas, non? Tendo en conta esa distancia tipolóxica entre as linguas, non? Despois, a asociación, porque a lingua non é só unha ferramenta de expresión, leva outra carga. Claro, pesar esa carga é moito máis complicado, non? Do prestixio, Totalmente. todas as cuestións é máis difícil, pero seguramente tamén de alguna maneira influe, non? O caso que contaba do polaco, que é cultural, pero tamén é da lingua, non? Porque se está en inglés, fíome, se non está, se está en polaco, non? Totalmente. E de feito, algo que me chamou a atención do estudo da vacinación do COVID é que fixeron un conglomerado de xente que era nativa de francés e alemán. E meteron na xunta, con L2 inglés. Claro, non é o mesmo inglés para unha persoa que vendo alemán que o inglés para unha persoa que vendo francés. Eu se collo ese estudo de chegou a ser revisor. Bueno, se outra estudo. Claro, a distancia tipolóxica entre as dúas, Absolutamente. non ten nada a ver. Sí. Yo non ten nada que ver. Comentates que sobre todo se notaba efecto en tareas emocionales, ¿no? Sí, parece que vai por aí os Isto ten algún tipo de relación, ten nada que ver co feito de que, por exemplo, cando unha persona nunha lingua que non a súa L1, pero prepárase, por exemplo, entón empeza a berrar na L1. Sí, esto é algo curioso porque como probablemente notaste, se pido disculpas, son intento ser neofalante despois de moito tempo fora, moitas veces a máis chócame co portugués, porque na miña casa non se falaba galego. Isto é algo que dame moita pena e moita tristeza e que non vai acontecer cando eu teña fillos ou fillas, pero é algo que me chama a atención porque o meu pai, que fala castelán, xa digo, na miña casa de sempre, pero cando se pone mala hostia, amiga, sábelo porque comeza a falar en galego. E si, algo que acontece. Penso que está un pouco relacionado con estos dous sistemas que falaba Kahneman, non? Porque o sistema 1 é moi emocional. E, bueno, sí, penso que van por aí os tiros tamén. Sí. Eu queria facer unha apunte tamén en relación a eso, máis personal. A mí pasoume que cando buscaba atención psicolóxica, o meu único requisito era que pudese falar en galego con persoas que están en galego. Sí. E non o vexo moito en páxinas de psicólogos e demais que poñan as linguas nas que poderían atender, e me parece sempre moi importante. Totalmente, ademais é algo que empatizo moito porque eu a primeira vez que recibí unha atención psicolóxica foi durante a COVID e foi en Portugal, en portugués. Eu sabía portugués, pero eu quería falar das miñas cousiñas, claro. En relación con este tema, se está poniendo encima da mesa na Facultade de Psicología, en colaboración con Nosco, onde tamén Marcos presentou unha charla o ano pasado, organizáronse dende a Comisión de Normalización Lingüística, organizamos unhas xornadas. A primeira, sobre todo, estivo precisamente focalizada na importancia de falar de a xente, non xa en saúde mental, sino incluso no hospital, en calquera cousa que sea particularmente, que a emocionalidade, digamos, situacións complicadas da vida, o ter que falar que te falen na lingua na que te chegan ao corazón, que diría Nelson Mandela. Eso estamos poñendo enriba da mesa e viñerá xente de fora. Bueno, eu sempre digo que aí hai un pequeno problema dende o meu punto de vista, porque se eu fora terapeuta, eu me defendo mellor en castelán, eu podo facer todo o que eu queira, digamos, pero cuidado, porque o tema da terapia, digamos, a linguaxe, non? Na terapia é como moi relevante. Entón, claro, eu teño que facer o meu traballo ben nunha lingua que non é a miña. Non sei se entender iso que quero dicir, para que a persoa se sinta mellor. Entón, non sei se polo camiño perdese a efectividade. Entón, bueno, que non todo... A mí o que me gusta destas formulacións e destas cousas seriamente presentadas é que non podemos quedarnos ou na anécdota ou no que suxire a persoa que non sabe. É dicir, que hai que facer, efectivamente, estudos rigurosos para saber
cal é a mellor fórmula nun determinado momento. Non sei se me explico o que quero dicir. Sí, eu co que sabemos do Foreign Language Effect e o que parecen as súas bases e tal, eu penso que, neste caso, como ben dicen de terapia, no que o que temos que tratar son indagar en problemas emocionais ou falar de emocións, non facelo o logaritmo neperiano de 220.000, efectivamente penso que habría que tratar o que fas ti, non? Pues buscar psicólogos ou psicólogas que sexan galegofalantes como a ti e falarlo en galego, que é o teu idioma nativo. Ou o contrario, que sí que é unha cousa que tamén está xa estudada, que é utilizar a segunda lingua a prol de poder decir cousas que un non é quen de dicir na lingua. Tamén. Porque lle generan tantísima emoción que se bloquean. Vale, entón está moi de moda, superado un pouco o boom do Language Having Effects, está moi de moda o tema da distancia emocional e a resonancia emocional dunha lingua. Porque ti pode ser ou non ser moi competente, pero polo que sexa, ter unha resonancia emocional moi alta. E de feito, bueno, no lingüísticamente 5 podemos traer algunha cousa tamén que teña que ver con isto, porque creo que xa temos para falar tamén deste tipo de cousas. E logo, se me permitides, que é só para que non se me esquepa a min a idea, creo que unha liña tamén que podería ser interesante seguir é relacionado co tema da personalidade. Non sei ata que punto isto está feito e que estudos hai, pero dixeches nun momento dado que os multilingües ou xente que, isto xa é moi bello tamén a idea de fondo, non? De que xente que fala varias linguas pode ser máis flexible cognitivamente. Bueno, non sei se non habería que recuperar ese tipo de cousa para... Sí, nós temos feito algo, pero xa non é no contexto de plurilingüismo, manipulando a fluidez de comprensión. Temos con o Active Open Mindedness Test. Temos cousinhas, pero estaría moi ben indagar por aí, a verdade que sí. Pero nada. Cuidado, porque non dimes para outra maneira. Bueno, pois, gratiñas, non, Marta? Sí. Para que se anime a tabela. Bueno, ten cosas interesantes. O comezo empeza, fala do galego. Sí, o comezo fala do galego, Sí. Ela está dando unha clase. Sí, está dando unha clase e casi con portugués, e con portugués, para galego. O galego todo o mundo, estamos permanentes. O castigo na prensa cando se creara contra a referencia. Empeza, sí. Hombre. Hola. Cale. Sí, ¿no? É un PDF. Sí, esquerda. Sí. Vale, pues continuamos. Muchas gracias, Marcos. Bueno, agora vou presentar a Víctor Míguez, que é graduado en Lingua e Literatura Galegas, doutor en Lingüística pola Universidade de Santiago de Compostela, unha tese que defendeu no ano 2021 e que leva por título algo moi relacionado co tema da charla de hoxe, aproximación da modalidade epidémica en galego, dominio aprendido. Fixo o mestrado en Lingüística Teórica e Aplicada na Pompeu Fabra, foi investigador predoctoral aquí no Instituto de Lingua Galega, traballou tamén no Carneiro, no Corga, no Corpus de Referencia do Gallego Actual, foi profesor lector de Lingua Galega na Universidade do País Vasco e actualmente é profesor axudante de autor no Departamento de Filoloxía Galega aquí na Universidade de Santiago e membro adscrito do Instituto da Lingua Galega. O seu labor de investigador centrase no estudo da variación, a variación pragmática, a variación sintáctica e a variación semántica. Ten moitas publicacións e capítulos de libros sobre estas cuestións, coeditou varios volumes sobre corpus cortegal, sobre variedades lingüísticas en contacto na Península Ibérica e publicou este mesmo ano en John Benjamins, perdón para a pronuncia, Revisiting Modality, a Corpus-Based Study of Epistemic Adverbs in Galician.
Penso que se pode afirmar sin ningún xénero de dúbidas que a persoa que máis sabe de modalidade galega, de no galego, así que mellor que a él para falar sobre lingüística e modalidade unha perspectiva cognitiva. Moitas gracias por aceptar o convite. É un placer. Moi ben, pues nada, moitas grazas, este é o enfoque, non? Aquí, somos co fondo. Captaches a idea. Como dixo Maruxa, o tema do que vou falar é a modalidade, que foi un tema de tese. E quixen enfocalo, podes enfocar de moitas maneiras, porque é un concepto moi amplo, quixen enfocalo ou traer unha perspectiva cognitivo-funcional, un pouco tamén para entender algunha ponte cos colegas de psicología, e porque esa perspectiva creo que nos axuda a comprender mellor este fenómeno lingüístico é case calquera outro, non? Por lo menos unha perspectiva desta gramática que, bueno, que eu defendo e creo que pode resultar moi atractivo. Entón, bueno, o título fai xustiza ao que hai dentro, porque vou falar de modalidade, con un poquinho de atraso, vou falar da perspectiva cognitivo-funcional, e, por último, da modalidade, se vai isto, ou non? Igual, se podes pechar isto de aquí. Espera que vou ocultar isto. Pois iso, vou falar da modalidade, explicar un poquinho o que é, porque é unha palabra moi polisémica, da perspectiva cognitivo-funcional, e despois da modalidade desde a perspectiva cognitivo-funcional. Aquí, pois, hai as mesmas palabras moitas veces combinadas de maneira diferente. Por último, pois, unhas brevísimas conclusións. Un poquinho atrasado. Será que non recibe ben? Vou poñer aquí, a ver. Sí, aquí vai mellor. Enfoca aquí. Pero que non sei onde estás. Que tío pito. Ahí está. Ahora tienes que volver a cambiar. Si non vai o resultado. Ahora tengo que cambiar o rolado. Función, Non vai. Sí. Venga, vas a quedar aí, ¿eh? Aquí, voy a marcar no chat. Este vídeo vais a editar. Bueno, pues nada. Entón, o primeiro que temos que preguntarnos é de que modalidade estamos falando, non? Que isto de modalidade. A ver se está un pouco aí, non? Ben. Entón, na lingüística galega podemos observamos dous usos da modalidade, un que quizás é o máis frecuente, que sería as modalidades da oración, que todos coñecemos como oracións declarativas, interrogativas, imperativas, etc. Por outra banda, falamos tamén moitas veces de perífrases modais, e non tanto de modalidades dinámica, deóntica, epistémica, pero serían os conceptos que están detrás desas perífrases modais. E do que vou falar aquí é desta segunda noción e non da primeira. Entón, partimos da visión tradicional desta área lingüística. Estas clases modais son tres e proveñen da lógica, é dicir, da filosofía. Realmente a modalidade é algo que se tratou desde moi antigo, por lo menos desde Aristóteles, incluso os presocráticos, despois Kant, pois tamén fixo contribucións relevantes, e realmente chega a lingüística no século XX, e a partir dos anos 70, pois convértese nun tema moi popular. Isto é relevante, non? Porque o concepto, o mellor na filosofía funciona moi ben, pero na lingüística eu creo que non tanto. Entón, esa herdanza da filosofía pois tamén explica certas eivas que eu considero que ten o tratamento lingüístico deste dominio. Entón, o primeiro tipo de modalidade sería a modalidade dinámica. Temos exemplos como debo sair daqui canto antes, esa rapaza pode nadar 10 km seguidos, que teñen que ver con capacidades ou necesidades dos participantes. Pois é unha necesidade, unha posibilidade interna ou imposta de alguma maneira sobre eles. O segundo tipo é a modalidade deóntica, que ten que ver coas obrigas, cos permisos, de alguma maneira tamén con necesidades ou posibilidades sociais ou morais. O neno debía volver antes das 11,
e xa podes marchar, non? Serían exemplos. E por último, temos a modalidade epistémica, que formula, pois, hipóteses, non? A posibilidade ou a probabilidade de que algo aconteza. Pois, a acusada debe estar ocultando esa información ou a inacción do goberno puido causar esta desfeita. Bueno, no sentido, pero seguramente aquí sería máis frecuente usar algo como pode que, non lego, pero o que quería ilustrar é que todos estes significados poden expresarse en galego e moitas outras linguas europeas con dous auxiliares, non? Con poder e deber, as súas traduccións. Ben, e como definimos este concepto, non? Se falamos da modalidade, falamos de significados modais, e moitas veces tratamos esta modalidade como un dominio, non? Como un concepto, unha categoría semántica. E como a definimos? Pois o común é entendela dunha de dúas maneiras. A primeira sería unha distinción binaria entre necesidade e posibilidade, é dicir, temos algo como deber, que indica diferentes tipos de necesidade, e temos algo como poder, que indica diferentes tipos de posibilidade. A outra opción sería entender a modalidade como unha dimensión gradual, relacionada coa non factualidade, é dicir, feitos irreais que se poden poñer nunha escala. Estas dúas caracterizacións teñen límites bastante claros. No primeiro caso, algúns tipos de modalidade teñen máis de dous valores. Isto é, por exemplo, o caso da modalidade epistémica, que ten que ver coa certeza e incerteza, pois está claro que podemos considerar que algo é máis ou menos probable, non só é posible ou necesario. No caso do segundo, digamos, supera este problema, pero exclúe certos valores que son factuais de maneira un pouco aleatoria. Se falamos da modalidade epistémica, que sentido ten dicir que algo é certo é outra categoría diferente, non entra dentro da mesma categoría que algo é posible, probable, etc. É dicir, intuitivamente, pois está claro que son expresións do mesmo dominio semántico. Ademais, moitas voces destacadas sinalan a imposibilidade de poder definir este terreo lingüístico. Traio aquí algunhas citas o que metemos nese título de modalidade non parece representar unha categoría semántica sinxela e coherente, é imposible chegar a unha caracterización sucinta, non constitúen un dominio semántico unificado. Esta que é a miña favorita, que di que a modalidade e os seus tipos podense definir e nomear de varias maneiras, non é maneira correcta. Entón, claro, isto, para alguén que empeza a facer unha tese en modalidade, é un pouco desalentador, non? Que estuda, pois? Non sei. Pode ser nomear de diferentes maneiras, non? Ben, pois quedámonos con iso, e despois vou volver sobre iso. E quería introducir agora unha perspectiva tipolóxica. En tipoloxía, en lingüística, cando falamos de tipoloxía, referímonos ou estudamos as estructuras lingüísticas nas linguas do mundo. Pois podemos comparar linguas que non teñen xénero, linguas que teñen dous xéneros ou que teñen 15, non é todo o que hai no mundo. Entón, como víamos, a modalidade é unha categoría lingüística moi difícil de definir. Nas linguas europeas, como o galego e moitas outras, hai uns recursos formais que serven para expresar todas as clases modais, estes auxiliares modais, é dicir, o que víamos antes con deber e poder, que teñen unha polisemia que, ademais, está moi extendida entre as linguas europeas. Temos o inglés, temos, en xeral, na maioría de linguas europeas que coñezamos, con toda probabilidade, con moita probabilidade, van ter este tipo de recursos. Xa vexo o catalán por aí pensando. Cabe preguntarse se o éxito dunha noción que ten tan pouca consistencia conceptual terá que ver coa presencia destes elementos tan importantes para a gramática das linguas máis estudadas, que son as linguas europeas. É unha pregunta tendenciosa, evidentemente. Porque o criterio formal non justificaría a existencia dunha categoría nocional, non? É dicir, non podemos recoller
temos estes auxiliares modais nas linguas europeas, é dicir, pois, teñen que expresar un concepto, non? Creamos un concepto a medida, pero despois, cando imos definir ese concepto, pois non hai nada, non? É moi difícil, non, chegar a definilo de maneira así, hai que fazer un pouco de malabares. Ben, aquí teño os mapas, nesta casa somos moi amigos dos mapas, non son feitos aquí, son do WORLDS, que é o Atlas de Estructuras Lingüísticas do Mundo, e temos como se expresa distintos tipos de modalidade entre as linguas do mundo. Entón, o primeiro que temos son os círculos vermellos, que serían as linguas que empregan afixos nos verbos. Por exemplo, un determinado tempo verbal, ou unha terminación verbal concreta, ou algo que se lle pon ao verbo para expresar, neste caso, modalidade non epistémica. Vale, aquí imos diferenciar modalidade non epistémica de epistémica. É dicir, aquí teríamos o que eran as obrigas, as necesidades dos propios participantes, ou de alguna maneira morais, non? Obrigas, permisos, cousas dese tipo. Entón, temos linguas que teñen afixos nos verbos, que tamén poden ter o resto de recursos. Temos linguas que non teñen afixos nos verbos, pero usan construccións verbais, e aquí estarían as perífrases, que temos na lingua en galego, nas linguas europeas. Mirad, este é o recurso máis empregado entre as linguas, modalidade non epistémica, repito. Por último, hai outros tipos de marcadores, linguas que non teñen nin afixos nos verbos, nin construccións verbais, senón que teñen outro tipo de marcadores. Aquí son moi pouquiñas, están marcadas con rombos amarelos, pois serían adverbios, partículas, algo dese estilo. En galego, por exemplo, creo que é bastante difícil expresar, non se nos ocorre facilmente como expresar estes significados con algo que non sexa un verbo. Entón, os verbos parecen ser o máis extendido entre as linguas. Seguimos a modalidade epistémica, e aquí cambia o conto. Aquí hai as construccións verbais, que son as perífrases. Vemos que están concentradas en certas partes, en todo o continente europeo, tamén no occidente de África e no sur da India. Pero xa non están tan generalizadas como no caso anterior. Aquí, os outros tipos de recursos son máis frecuentes. Temos linguas que non teñen construccións verbais, pero si afixos nos verbos, que serían estes cadrados vermellos, moi frecuentes en América, pero en xeral atopámolos en moitos sitios, excepto en Europa, que aparecen moi poucas veces. E outros tipos de marcadores, que serían adverbios ou, non sei, se queremos chamar marcadores do discurso, partículas, etc., son os máis frecuentes entre as linguas do mundo. Isto non quere dicir que, por exemplo, o galego non teña este tipo de marcas, que sí que as ten, sino que hai unha restricción, non? As linguas que teñen construccións verbais podendo ter o resto, as que teñen afixos nos verbos, pero non construccións verbais, e os que teñen outras non teñen as anteriores. Entón, hai linguas que non teñen nin construccións verbais, nin afixos nos verbos, senón só teñen adverbios, partículas, etc. Para, de novo, a expresión da posibilidade epistémica, ou da modalidade epistémica. É dicir, se algo é posible, non? Sería algo como, neste caso, probablemente, posiblemente. Algo así, non? Quizás, se cadra. Entón, o galego segue estando aquí. Non aparece, non incluen galego na mostra, pero, xa recorre. E agora, por último, o último mapa que vos traio é o solapamento entre a modalidade epistémica e a non epistémica. É dicir, en que casos hai recursos ou mecanismos que serven para expresar tanto a modalidade epistémica, hipóteses, como a modalidade non epistémica, pois necesidades dos participantes, etc. E aquí, pois, creo que xa se ve algo bastante claro, non? As linguas que teñen solapamento tanto para a posibilidade como a necesidade están, sobre todo, concentradas no continente europeo. É dicir, que teñen esa polisemia total que teñen os nosos verbos auxiliares. Aquí temos o catalán, aquí estaría como solapamento parcial, digamos. Isto é porque, cando aprendes catalán, dinche, non podes dicir debo facer algo, non? Tens que usar o verbo haber. Digamos que aí non hai solapamento.
Deber, en catalán, o deura, só serve para expresar hipóteses, pero non necesidade ou permiso ou obrigas, en principio. Despois imos ao dicionario, hai usos que son claramente ideáticos do deure catalán, pero, bueno, en principio, o catalán non sería unha excepción. Entón, o máis generalizado aquí, claramente, é que non haxa ningún tipo de solapamento. É dicir, que as linguas empreguen verbos para expresar a modalidade non epistémica e outro tipo de recursos para expresar a modalidade epistémica. O feito de que expresemos esa polisemia que temos nos verbos, nas perifrases verbais, é algo claramente europeo, que se dá esporádicamente noutros sitios, pero que está moi concentrado en Europa. Entón, resumindo, os auxiliares modais son o mecanismo máis frecuente entre as linguas do mundo para expresar a modalidade non epistémica, non? Aí sí. Pero para expresar modalidade epistémica é algo claramente europeo, non? Ainda que tamén se dá en África Occidental, no sur da India. Esa polisemia modal total é moi rara fora de Europa, non? Que teñamos modalidade epistémica, non epistémica, tanto para a necesidade como para a posibilidade. Despois, nalgún estudo, estes mesmos autores defendían que a existencia de auxiliares modais polisémicos é un europeísmo. É dicir, xa non só isto que víamos no último mapa, senón o feito de que se exprese, ademais, esa polisemia modal total con verbos. Entón, é algo moi característico das linguas de Europa. Bueno, queda aí tamén. Estas son, digamos, creo que a primeira parte leva a dicir por que isto é así, eu creo que esta é a razón, de que nas linguas máis estudadas teñamos estes recursos e que iramos darlle unha cobertura tamén conceptual, non só formal. Entón, vou explicar, espero que brevemente, a perspectiva cognitivo-funcional, sen meterme en moitas polémicas, porque aquí poderíamos, hai debates, que ten moito percorrido. Para que serve a linguaxe? Pois é algo que se debateu durante séculos e que se segue a debater. O que vou asumir aquí é que, tamén creo que se pode asumir cos avances recentes en neurociencia, podemos establecer que a linguaxe non é necesaria ni suficiente para pensar. Que son dúas cousas diferentes, evidentemente están moi relacionadas, que os colegas de psicología que poderán detallar, pero digamos que podemos pensar sen linguaxe e podemos ter linguaxe con certas deficiencias no pensamento. E, ademais, hai numerosos argumentos que apoian a idea de que as características da linguaxe son resultado das necesidades comunicativas dos seres humanos. Daí, esta sería a parte funcional desa perspectiva. É dicir, que o deseño da linguaxe responde ás nosas necesidades comunicativas. E isto levanos a pensar que a linguaxe como actividade cognitiva depende do sistema xeral de cognición. É dicir, temos unha postura totalmente diferente da que sería do generativismo clásico, da de Chomsky. Segundo a cálculo, teríamos algo nalgún sitio do cerebro, pero podría ser no fígado, porque está totalmente illado do resto, e nos, aquí o que defendemos é que a linguaxe usa os mesmos recursos que outros sistemas cognitivos. Estes serían os puntos de partida desta perspectiva, que vou intentar ilustrar brevemente, cada un dos argumentos, a vertente funcional e a cognitiva. Entón, a linguaxe como instrumento comunicativo. Pois, se a linguaxe é un instrumento de comunicación, debería ser, o que deberíamos atopar, sería características que favorezan a transferencia eficiente de información. É dicir, que sexa máximamente informativa co mínimo custo. É precisamente iso que atopamos en todos os niveis da estrutura lingüística. Entón, por exemplo, se pensamos na fonética, os sons dunha lingua están espallados no espazo fonético para facilitar a produción e a percepción. É dicir, se pensamos nas vogais, pois non hai linguas que teñan un sistema de vogais que sexa, me corrixan aquí as expertas, pero que sexa, pois, I, E, E.
non? Senón que o máis normal é que teñamos I, U, A, non? Que están moito máis espalladas, non? E a partir de aí que engadamos máis diferenzas. Se pensamos na morfoloxía, pois, en todas as linguas as palabras máis frecuentes son curtas e reutilizables, non? Isto tamén aforra esforzos, non? Non temos que gastar tanto alento con palabras que son moi frecuentes. Se pensamos no léxico e na semántica, pois, os sistemas de parentesco ou de cores dunha lingua particular parece que teñen unha complexidade óptima para o seu uso na comunidade. Pois, por exemplo, para nós non é importante distinguir a tía materna da tía paterna, pero hai en culturas en que sí, e teñen sistemas de parentesco que se adaptan a iso. Bueno, é un terreno moi chulo, dos sistemas de parentesco, se queredes explorar por aí, é moi bonito. E por último, na sintaxe, pois vemos que o 90% das linguas, aproximadamente, ten unha orde de constituintes suxeito, obxecto, verbo, ou suxeito, verbo, obxecto, que se consideran cognitivamente básicas. Eu creo que cerca do 50% teñen a primeira, suxeito, obxecto, verbo, e o 40 e algo, o suxeito, verbo, obxecto, que sería a orde do galego. Suxeito, obxecto, verbo, que sería, por exemplo, o xaponés, o latín, etc. Por que se consideran básicas? Pois, polos estudos que hai, se lle pedimos a un falante de calquera lingua que xesticule un evento en vez de verbalizarlo, que xesticule, pois, empeza sinalando primeiro o suxeito, despois o obxecto, despois o verbo, que é a relación que media entre eses dous. Entón, parece que cognitivamente máis básico é ese suxeito, obxecto, verbo. E suxeito, verbo, obxecto tamén é moi frecuente porque nesa posición o verbo serve para distinguir claramente eses dous participantes. E non me resistín a traer un exemplo da gramática textual, que teño aquí dos alumnos que estarán tirándose dos pelos, pero creo que ilustra moi ben a funcionalidade da linguaxe, non? Cando queremos referirnos a un elemento que xa apareceu anteriormente no discurso, non repetimos todo o tempo a mesma frase, non? A mesma expresión. Senón que intentamos escoller a expresión coa menor cantidade de código que nos permita acceder a ese mesmo referente. Estas expresións referenciais, que estou pensando, por exemplo, nos pronomes, son un exemplo típico, codifican diferentes graus de accesibilidade. É dicir, dinlle o receptor como de fácil é recuperar o referente a que quere referirse. E o uso destas expresións depende de varios factores, e vou falar aquí da distancia, pois que é un dos máis influentes e, ademais, é moi fácil de entender. Entón, se vemos expresións, pois, como a elipse, os pronomes e as frases nominais, imos observar que o normal é que empreguemos a elipse, que é a non expresión, a expresión cero, cando o elemento a que nos referimos está ou no mesmo enunciado, pois, a mellor en dúas oracións coordinadas, ou no enunciado inmediatamente anterior. Cando empregamos un pronome, o normal é que haxa xa unha distancia media de dous ou tres enunciados. E cando empregamos unha frase nominal, pois, hai xa tres ou máis enunciados de media, digamos que xa temos que recuperar unha boa parte do código que empregamos originalmente. Ben, entón, esa sería a primeira parte. A segunda, a linguaxe como actividade mental. Entón, se a linguaxe é un instrumento de comunicación, o significado debe ocupar o lugar central na análise lingüística. É dicir, todo o que acontece na lingua é por esta razón, porque queremos expresar algo. E os achegamentos cognitivos recoñecen así, e consideran, ademais, que o significado e a conceptualización son o mesmo. Entón, aquí chegamos a un punto no que os lingüistas estamos un pouco incómodos, porque a consecuencia é que debemos describir e analizar non só o que din os falantes, senón tamén as estruturas conceptuais que hai detrás desas expresións lingüísticas. Pois, como facemos isto? Pois moitas veces botamos man da teoría dos prototipos ou dos exemplares, que son teorías psicolóxicas que tampouco me vou atrever a explicalas aquí, Só brevemente,
pois serían categorías que poden ser difusas, non? Mentres que pode haber solapamento, e que funcionan pois comparando un estímulo da realidade cunha categoría ou con membros dunha categoría que xa temos. E, realmente, na lingüística cognitiva, pois, é algo que tivo bastante éxito. Entón, se pensamos nun exemplo clásico, sería o da cadeira. Pode haber cadeiras con brazos, en brazos, con 3 patas, con 4, máis acolchadas ou menos. Isto é un estudo do alemán, destes dous termos do alemán, que non vou pronunciar, porque non sei nada de alemán, pero, polo que parece, este é un estudo no que se colleron imaxes de internet, de sitios onde se vendían mobiliario deste tipo, e empregouse un dos dous termos. A investigadora, pois, anotou as características de cada un deses obxectos. Pois se tiña respaldo ou non o tiña, se tiña acolchado, se tiña brazos, etc. E despois viu ata que punto había solapamento entre as dúas categorías. Parece ser que os elementos, é dicir, non todos os elementos, hai elementos que caen, digamos, en zonas de fronteira, non? Que parece que tienen as características da outra categoría, pero son codificadas lingüísticamente como da categoría contraria, non? Entón, en certa medida, este tipo de estudos, pois, ou esta perspectiva, permítenos acceder a partir da linguaxe en teoría, non? Iso é o que queremos creer, non? Que a partir da linguaxe podemos acceder ao sistema conceptual, non? As categorías que hai detrás disso. Ben, non sei que tal vou de tempo. Eu creo que vou ben. Pois isto xa no último. Entón, agora vou falar de como aplicar esta perspectiva á modalidade, centrándome sobre todo na modalidade epistémica. Entón, o primeiro que temos que facer é definir ou redefinir a modalidade. Xa establecemos que a modalidade, tal como se entendeu tradicionalmente, non é fácil de definir, non hai unha substancia semántica clara detrás disto. E isto, segundo o que vimos nesa perspectiva tipolóxica, neses mapas, seguramente é resultado dun enfoque forma-función, en que partimos das formas e, a partir de aí, construímos a nosa teoría. Pero, para alcanzar unha categoría coherente, tenemos que adoptar a perspectiva oposta, é dicir, partir da función dun concepto e chegar á forma, estudar como se expresan nas linguas. Entón, isto implica ter unha visión estreita das categorías funcionais, é dicir, definir os conceptos de maneira máis ou menos estrita, e unha visión ampla da súa expresión formal, é dicir, dos mecanismos lingüísticos. Hai moitas veces, na bibliografía lingüística, ocorre o caso de evidencialidade, porque é o máis citado. Entón, evidencialidade é só cando estes conceptos se expresan na morfoloxía verbal. Hai quen defende iso. Entón, non é esa perspectiva, é máis ben todo o contrario. Danos igual se a evidencialidade, que non é do que vou falar, pero podría ser, se expresa coa morfoloxía verbal ou cun adverbio. Ao final, todos son expresións do mesmo concepto. Antes, debemos introducir unha noción que é chave nos modelos funcionais de gramática, que é a xerarquía de cualificacións. Falaba antes, Marcos, do flashback de Vietnam, pois se alguén ten flashbacks de sintaxe, pois que o mellor ainda é peor. Intentarei que non sexa moi traumático. Bueno, nos modelos funcionais de gramática asumimos que os diferentes componentes dos estados de cousas, é dicir, dun evento do mundo, é dicir, a representación semántica dun evento do mundo, organízanse de xeito xerárquico. Partimos dun predicador, que é un verbo, xa sabedes, non? Argumentos, satéllites, todo isto. Partimos dun predicador, que normalmente é un verbo. Engadímoslle certos participantes, que chamamos obrigatorios, que son os argumentos, e construímos unha predicación nuclear. Entón, o Xía bebeu un vaso de leite, non trouxen aquí o bocadillo de chourizo tan coñecido,
e temos, non, o mínimo que necesita este verbo para funcionar. Moitas veces tamén atopamos participantes adicionais, que chamamos adxuntos, non? Que engaden outro tipo de propiedades e de participantes, non? Pois pode dicir, o Xeo bebe un vaso de leite ás presas na cociña. Non? Isto engade información que non é fundamental para o funcionamento do verbo, pero que sí que axuda a describir con máis detalle o evento, non? No que estamos. Por último, poden aparecer elementos que son externos ao propio estado de cousas, pero que afectan a toda a predicación. Vale? Entón, aquí onde topamos elementos epistémicos, non? Como probablemente o Xeo bebe un vaso de leite ás presas na cociña, que afecta a toda a predicación, sin realmente achegar nada a ela. Non? É dicir, achega a perspectiva do falante, pero non nos di nada sobre o propio evento. Entón, a xerarquía moi simplificada sería algo así, non? Temos esa predicación nuclear, aquí podemos engadir adxuntos de nivel 1, que son participantes adicionais, compaña, maneira. A eses adxuntos de nivel 1, xunto coa predicación nuclear, podemos engadir adxuntos de nivel 2, que normalmente sitúan o evento, non? Sexa temporalmente, espacialmente, ou lóxicamente, non? Explicando a causa ou o propósito. E, por último, temos os complementos extrapredicativos. Vale, aquí, pois, isto é un caixón de xastre ou desastre, porque hai de todo. Vale, temos modalizadores, temos perspectivadores, temos avaliadores. Habería que preguntarlle a cada persoa que os define que son, porque xa vos digo, hai moitísima variación. Entón, dentro deses complementos extrapredicativos atopamos unha fauna moi variada. Pero non ten sentido tratar o conxunto de elementos como unha categoría básica, non? Isto que pasa un pouco coa modalidade. Cando se intenta emendar o concepto tradicional de modalidade, ao final metemos un montón de cousas aí e definímolas dunha maneira bastante imprecisa, porque ao final estamos xuntando cousas moi diferentes. Non teria sentido, ou polo menos non o facemos, tratar os diferentes tipos de adxuntos como a mesma cousa, non? Como se iso fose unha categoría básica. Son elementos que teñen algo en común, non? Que se sitúan no mesmo nivel da estrutura lingüística, pero unha cousa é o tempo, outra cousa é o espazo, outra cousa é a causa, etc. E esta perspectiva é a que, na miña opinión, nos pode axudar a redefinir e redeseñar o mapa da modalidade. Nese sentido, a modalidade, pois, habría que verlo como un conxunto de categorías con certos trazos en común, é dicir, igual que os adxuntos, nivel 1, nivel 2, o que sexa. Por lo tanto, unha supercategoría, non? Unha categoría de categorías. E o centro de interese debe poñerse en cada tipo de avaliación modal, é dicir, na modalidade epistémica, na modalidade deóntica, etc. Non na modalidade, senón nas modalidades, que serían os elementos que podemos estudar a par do tempo, espazo, etc. Que son cognitivamente básicos, en principio. Entón, a postura que vou adoptar é que as modalidades son categorías básicas na nosa interacción común. Probablemente presentes en calquera grupo humano. É dicir, por exemplo, a modalidade epistémica podemos definir non como necesidade e posibilidade de que algo aconteza, senón como a avaliación do grau de probabilidade do estado de cousas. É difícil, creo eu, pensar nun grupo humano que, de alguma maneira, non faga cálculos sobre se mañá é probable que pase algo, se é probable que onte pasase algo, etc. Nese sentido, parecen categorías probablemente universales. Non? Ainda que pode haber variación amplísima entre culturas. O mesmo coa modalidade deóntica, se entendemos como a avaliación do grau de aceptabilidade moral do estado de cousas. É dicir, se algo é condenable, se algo é eloxiable, se algo é aceptable desde un punto de vista moral ou social. E, ademais, estas categorías teñen unha estrutura interna diferente. Non hai unha sustancia común a elas. De feito, semánticamente son diferentes. O gráfico, non lo hace moito. Esta sería a estrutura semántica da modalidade epistémica. É dicir, temos un punto neutro, que sería a posibilidade, en que dicimos, pois isto é posible, non tomamos partido polo feito de que o estado de cousas se leve a cabo. E
E a partir de aí atopamos unha dimensión gradual, é dicir, esta é unha dimensión binaria, non? Algo é posible ou non é posible, e aquí temos unha dimensión gradual na que temos graus de probabilidade, non? Algo pode ser máis ou menos probable hasta chegar á certeza, non? Que sería o 100% de probabilidade. Porén, a estrutura semántica da modalidade deóntica é diferente, porque a estrutura semántica da modalidade deóntica ten ese punto central, no que estaría a aceptabilidade moral, unha parte positiva, na que teríamos o que é desexable moralmente, e unha parte negativa no que temos o que non é desexable, o que é condenable. En cambio, iso non o temos na modalidade epistémica. Vale. Despois, o mellor podemos falar de que pasa con é probable que non suceda, non é probable que suceda e improbable que suceda. Porque realmente poderíamos pensar que é unha dimensión negativa, pero non é así. Iso é a lingua que nos xoga un truco. Ben, entón, estas categorías son esencialmente diferentes. É dicir, podemos definir de maneira máis ou menos sinxela e, en esencia, son diferentes. E, con todo, podemos identificar unha serie de propiedades que permiten agrupadas e diferenciadas de outros tipos de cualificacións de estados de cousas, de eventos. Ten un alcance amplo, é dicir, modifican a todo o que está por debaixo delas. Cando digo que probablemente mañá vai chover, mañá non afecta probablemente. Probablemente é un xuízo que eu fago agora, non fago mañá. Bueno, é evidente, non? Como para nós como falantes, pero evidencia que ese elemento alcanza tamén os marcadores de tempo, de lugar, etc. Non se ve restringido por eles. Ten unha estrutura escalar, non? Como veamos aquí, hai por menos 3 valores que se ordenan. Ten unha ordenación ao longo dunha escala. E ten tamén flexibilidade performativa. Isto parece outra cousa, pero explico despois cun exemplo máis claramente, non? Pero ten que ver con ese feito de que, cando eu digo que probablemente ou que é probable algo, estou realizando un acto, en certa medida, de asignar unha avaliación a mí mesmo. Hai maneiras de cancelar iso, pero digamos que a flexibilidade performativa é precisamente iso, que podemos asignar ese xuízo ao falante no momento da enunciación ou cancelar ou describir, digamos, ese xuízo. Imos ver despois con exemplos máis claramente. Ben, entón, este redeseño do panorama modal, pois, leva a varias cousas, as que non me vou meter, porque non temos moito tempo. Para empezar, temos que recitar o status modal da chamada modalidade dinámica, porque non está tan arriba, digamos, nesa xerarquía, senón que está moito máis cerca da predicación nuclear. Dinos características dos participantes, pero non modifica, non afecta a predicación no seu conxunto. Temos que redefinir profundamente a modalidade deóntica, porque na modalidade deóntica, ao final, hai unha chea de valores diferentes. Hai valores directivos, que é dar ordes ou dar permisos, non ten nada que ver con decir se algo é aceptable ou desexable moralmente. Entón, teríamos que redefinir esa dimensión. E, ademais, habería que incluir outras categorías que tradicionalmente non se consideran. E non se consideran precisamente porque non se expresan mediante esas perífrases modais das linguas europeas. Como sería a evidenciabilidade inferencial ou a afectividade. Non sei, algo me gusta, se o estado de cousas me gusta ou non me gusta. Con todo, xa digo, ímonos centrar na modalidade epistémica e na súa expresión lingüística. Eu creo que en 5 minutiños xa vou ligar. Entón, como se expresa a modalidade epistémica? Agora sí, un concepto, digamos, semánticamente, sí. Entón, se partimos dese enfoque forma-función, observamos que este dominio semántico da modalidade epistémica nas linguas europeas, que son as que, estudo galego, e outras linguas europeas son tamén moi semellantes, aquí que atopamos son 4 tipos diferentes de expresións lingüísticas, por menos. Pode haber algún máis. Temos os verbos auxiliares, esas perífrases, deber e poder, por exemplo, en galego. Temos verbos léxicos, como crer e pensar.
ás veces tamén se chaman verbos de estado mental ou verbos cognitivos, pero, bueno, deixeino así que creo que é menos confuso. Adxetivos, posible, probable, e adverbio, non? Probablemente, se cadra, quizáis, a verdade, en galego temos unha chea de adverbios. Vou intentar explicar este caso de variación tendo en conta a presión que exercen varios factores funcionais. É dicir, consideramos estes elementos que parecen tan variopintos, tan diferentes, como un paradigma, é dicir, como expresión da mesma dimensión, tendo en conta factores externos a esa mesma dimensión, non? Que moldea a súa expresión. Entón, o primeiro factor é a intersubxectividade, non? É dicir, se o xuízo é subxectivo, atribuído únicamente ao falante, ou se ese xuízo se presenta como intersubxectivo, como compartido entre o falante e máis persoas. E aquí, as características formais de cada un dos recursos son moi importantes, non? Esta primeira persoa, pois, permítenos codificar esa subxectividade. Mentre que a terceira persoa, nun adverbio, non? Nun predicado deste tipo, codifica intersubxectividade, non? Presenta algo como compartido, non? A veces tamén se fala de obxectividade, non? Pero é máis problemático. Entón, pode dicir, creo que mañá vai chover, é un xeito subxectivo, é probable que mañá chova. De alguma maneira, dou a entender porque, ao mellor, acabo de consultar o Meteo Galicia, non? E non que mirei pola ventana, non? Podría ser diferenzas que podemos deducir. O segundo factor é a performatividade, do que vos falaba antes. Pode dicir algo como probablemente mañá chova e estou facendo o meu responsable dese xuízo, non son eu a persoa responsable, pero podo empregar algúns recursos para atribuirlle eses xuízos a outras entidades, noutro momento, non? Incluso a mí, pero noutro momento diferente ao da enunciación, non? Pode dicir, o veciño cree que mañá vai chover, ou eu pensaba que onte era probable que chovese. Entón, aquí tamén as características formais dos recursos lingüísticos son importantes, non? Para poder expresar ou para levar a cabo estes distintos tipos de efectos. O terceiro elemento é a estrutura informativa. Este exemplo de Sánchez probablemente non dimitirá, creo que empecé a usalo cando empecé a tese, pero 6 ou 7 anos despois segue máis ou menos vigente. Non sei se vou mal. Entón, o normal é que cando emitimos un xuízo de probabilidades, o normal é que esteamos a falar doutra cousa, non estamos falando das probabilidades, non? Iso é o normal. Entón, máis común é que empreguemos formas que non son focais, que non constitúen o centro informativo do enunciado. Entón, para iso temos, por exemplo, adverbios, teríamos tamén as perífrases modais, pero hai casos en que precisamente o que discutimos é ese grau de probabilidade, se é máis seguro, menos seguro, etc. E aquí o recurso que máis favorecemos neste tipo de usos serían os adxetivos, en certa medida tamén os verbos léxicos, pero sobre todo os adxetivos. Podemos dicir algo como non só non é seguro, senón moi pouco probable que contraten un sustituto. E se vos fixades, os adxetivos podemos modificalos moito. Podemos dicir que algo é probable, moi probable, pouco probable, bastante pouco probable, etc. É algo que non podemos facer nin co verbo crer, nin co adverbio probablemente un pouquiño, pero non tanto, nin tampouco cos verbos auxiliares. Entón, digamos que certos contextos van favorecer certas formas sobre outras. E, por último, tamén temos a estrategia discursiva. Pois, por exemplo, cando queremos conseguir certos efectos especiais na interacción, pois imos preferir uns recursos sobre outros. Se digo, creo que tes un problema coa bebida, pois probablemente non estou formulando unha hipótese, non? Senón que estou intentando dicir algo que sería violento de maneira un pouco máis delicada. E aí, pois, seguramente, un elemento que inclúa a subxectividade, pois tamén pode axudar a levar a cabo, a conseguir este tipo de efectos estratégicos. Ben, isto son os resultados deste enfoque, que a verdade nunca foi replicado, non sei, pareceme fabuloso, pero non se replicou noutras linguas.
os resultados que temos son para as linguas xermánicas occidentais. É dicir, inglés, alemán e neerlandés. E o que temos é isto que temos aquí, non? Os adverbios parece que son neutros en termos destes factores, os verbos auxiliares tamén, mentre que os adxetivos teñen un perfil que ou ben indeterminados, son usados sobre todo en contextos focais, onde foco, e os verbos léxicos en contextos en que se quere expresar subxetividade. E, por medio, pois, vedes por aí matización, non, de cada un destes elementos. Claro, aquí o problema é que facemos cos adverbios, os verbos auxiliares, non? Porque parece que funcionalmente son equivalentes. E o que podemos pensar é que a existencia de adverbios e verbos auxiliares permite distribuir a carga de diferentes cualificacións de maneira máis equitativa. Se quer dicir, francamente, probablemente, mañá chova, pois seguramente iso non me gusta, non quero poñer dous adverbios xuntos. Entón, podría dicir, pois francamente, mañá debe chover. Non é o mellor exemplo, pero mañá debería chover, algo así. Entón, temos dous elementos estruturais diferentes, pero que funcionalmente son equivalentes. Isto, ás veces, pode axudar a distribuir esa carga de cualificacións máis equitativa. Partindo deste enfoque, o que fixen foi aplicar ao galego engadindo outros factores, tampouco vou entrar aquí en moitos detalles, sobre todo porque é moi difícil de facer operativa a distinción entre focal e non focal na lingua escrita. Entón, incluín outros factores relacionados coa estrutura informativa. Por exemplo, o feito de que os adverbios, os adxetivos, reciban modificadores en moitos casos é algo moi determinado. Entón, aquí o que vemos é, a ver, non se ve moi ben, pero con todo o meu, temos aquí unhas cruces que corresponden aos diferentes tipos de expresións. Temos aquí os verbos, aquí os adverbios e os auxiliares, e aquí os adxetivos. E isto compara estes 4 elementos en 2 dimensións. Na primeira dimensión temos os elementos subxetivos e intersubxetivos fronte aos que son neutros, en termos dese factor, que serían os adxetivos, os adverbios e os auxiliares. Ou tamén compara os elementos que aparecen en patróns de complementación, pois creo que é probable que fronte aos que ten outro patrón sintáctico, que é máis ben incluírse dentro da predicación. Pois probablemente, moitas veces aparece dentro da oración. E ben, isto ten que ver con ese carácter non central da cualificación, menos focal. Na segunda dimensión, o que temos son, vemos claramente que os adxetivos opón, digamos, o carácter intersubxetivo, é dicir, da información compartida, dos adxetivos fronte ao resto, que son subxetivos ou neutros. E, ademais, teñen a capacidade de tomar modificadores, e toman modificadores en moitas ocasións. Este parece ser o factor máis determinante. E non me resistín a facer ese gráfico con unha especie de categorías prototípicas do solapamento entre a expresión destes elementos. E o que vemos é que os adxetivos ten un perfil moi especializado, por iso ten esta área tan grande, pero en xeral non hai solapamento, apenas se solapan cos verbos, e os verbos léxicos, creo, penso, etc., tamén temos o perfil moi definido, non se solapan. En cambio, adverbios e auxiliares, sí, que son expresións funcionalmente equivalentes, polo que parece. Ben, e con iso xa concluímos. Ben, entón, o éxito da modalidade como categoría lingüística, polo que defendín aquí, está ligado á existencia duns mecanismos moi concretos nas linguas de Europa, que son eses auxiliares modais. Esta visión tradicional, creo eu, que debería ser abandonada, pois ese concepto tradicional de modalidade non é semánticamente coherente, e ademais tampouco é representativo das linguas, porque se fose algo que ten moito respaldo empírico, que atopamos en todas as linguas e non podemos definir, pois ben, é un problema, pero aquí parece que o problema o estamos creando nós, ao ter en conta só as linguas europeas.
Entón, as categorías funcionais deben ser definidas buscando a coherencia conceptual, e aí centreime en elementos como modalidade epistémica, modalidade deóntica, outros tipos de modalidade, fronte á modalidade en xeral, non que considerei unha supercategoría, é dicir, como unha categoría de categorías, non que non se pode definir de maneira básica, senón aludindo ás características que teñen en común os membros desa categoría. E un achegamento función-forma permite revelar os factores que subxacen o uso de expresións da mesma categoría conceptual, non? Un pouco o que ilustrei aquí ao final, non? Que explica casos de aparente sinonimia en que podemos usar unha expresión ou outra, pero realmente hai unha serie de factores funcionais que dominan o uso desas expresións. Moitas grazas. máis sabía de toda a idade, galego, quero demostrar preguntas, comentarios. Moitas grazas pola presentación, foi super interesante. Ademais, tamén moi importante, non, no caso de Cataluña, cando chamaron a declarar o Tribunal Supremo a presidenta da sección filolóxica do Instituto de Estudios Cataláns para que aclarase como había que traducir o referéndum ha de celebrarse o 1 de outubro, para unha presidenta da sección filolóxica a que aclarase iso como era a modalidade importante para ata aí. Eu quería preguntarse pola parte da epistemicidade que rol xoga ou como se podría incluir nesa análise a actuación. A intuación. Sí, porque cando podemos distinguir María é a que entrou pola porta. María é a que entrou pola porta, ou María é a que entrou pola porta, que ten un valor epistémico bastante alto, non? Sen cambiar nada da estructura da oración. Non sei se crees que podría xogar dentro destes valores. Seguramente sí. Eu confeso que prácticamente só estudei lingua escrita, non incluín ese tipo de factores, pero sí, estou de acordo. Hai moitos factores que contribúen a mostrar se alguén está máis seguro ou menos seguro, etc. Queda por facer. Sin regalo. Mais? Bueno, eu primeiro quería felicitarche e darche o meu pésame tamén. Porque supoño que eres consciente do lío no que estás metido. Non, eu pensei que estaba escapando. Non vas a escapar porque eres unha especie de persoa híbrida, desalma de o corpo de lingüista, pero desalma de psicólogo cognitivo. Coido, o cal, bueno, a min encantoume. Pensei que tiña bastante xena común. Por iso digo que non sei se non eras consciente, tens que ir facendo, tomando conciencia. A mí pareceme moi valente, non? É dicir, que estás facendo con esta presentación, claro, o tema de Marcos o coñezo máis, non? Lóxicamente, píllame máis cerca, pero aquí falas dunhas cousas que a nivel teórico eu entendo que teñen grande trascendencia. E que non podes, ou non debería facerse sen contar cos psicólogos tamén, e cos filólogos, non? Ou cos psicólogos cognitivos, non sei onde anda Marcos, que seguramente xa sabe un pouco por onde vou, non? Entón, bueno, a min hai algunhas cousas, pero non hai tempo para comentalas, se poden comentar noutro momento. O tema da relación entre pensamento e linguaxe, que vai primeiro, ata que punto a lingua determina. Chao, Elisa, boia. Non estou sendo nada discreta. Eu tampouco. Creo que son cousas que efectivamente son cousas sobre as que hai que parar, non? E a min hai cousas que por unha parte me sorprenden, por outra creo que ás veces pendulamos, non? Entón, claro, ti falas dunha aproximación que non foi, polo que dixeches agora ao final, non foi validada, está un pouco aí como esquecida e ti de pronto apareces aí como a valide desa fórmula, non?
Eu que adoro o tema entre a gramática e a linguaxe, non? Quero dicir, a gramática e a semántica, non? A lingüística evolutiva como tal. Nada que describo aquí, no 2009, no simposio de psicolingüística que organizáramos Carlos Acuña e máis eu. Entón, creo que estás nun avispero bo, pero tamén, sí, pero tamén ti sigue, lanza temerariamente que o que hai que facer un cambio de novo. Pero tamén é certo que nós, na psicolingüística anglosajona, digo discretita, na psicolingüística anglosajona, no marco da psicoloxía, Chomsky foi moito máis determinante que cando eu coñecín xa a xente de filoloxía daqui de inglés, por exemplo, non? Non obstante, nos temos atopado cousas de que hai cousas que sí son así, o que diría, non? Ou Pinker ou Fodor, cando non tes unha, non estás, digamos, prevenido contra nada, nin con unha cousa nin con outra. Isto de pasar da semántica á forma e de beber das raíces comunicativas é moi interesante. A fórmula de Brunner, que é un psicólogo cognitivo que naquele momento foi o que buscou o punto medio entre, digamos, o formalismo e a gramática universal e Vygotsky, tamén é representante deste tipo de... Entón, estás traballando en cousas que teñen relación entre a linguaxe e o pensamento, que se pode abordar de moitas maneiras, tirando de teorías psicolóxicas, que algunhas é como que as das de lado e outras as abrazas, como o tema dos prototipos, e todo isto ten moito máis... O cal anímote a que sigas en contacto con nosco e que nos deixamos... Sí, o problema é que o contacto ás veces é moi pouco, porque lemos moi pouca psicoloxía, non? Entón, fomentar esas sinerxias, pois é que é algo moi necesario. Moitas veces cando veño aquí, digo, bueno, aparte de psicólogo, a ver que digo, non? Na conceptualización, non sei que... Non, pero é ao revés, porque que nos facemos a falar entre nós, porque creo que ademais sempre foi esa idea, verdad, Maruxa, de montar lingüísticamente, que nos axudemos a pensar uns aos outros, porque as nosas perspectivas, con escalas máis próximas do que pensamos a priori, non son as mesmas. Eu pelexome con Maruxa todos os días, polo multiplic, e ainda somos amigas. O sea que moitísimas grazas. A vos por convidarme. Hai unha pregunta aquí do chat. Tamara Bouza pregunta, o MDS está baseado en datos do Corga, non? Cales serían as categorías máis frecuentes para a expresión da modalidade epistémica en galego? Polo segundo gráfico entendo cos adxectivos. Grazas. O MDS? Sí. Non sei que se refire. O multidimensional, o gráfico que puxetes. Vale, sí. Era un gráfico de análisis de correspondencia. No, ese está basado en Cortegal. En Cortegal, sí. Cortegal, claro, sí, que é algo que elaborou aquí Maruxa principalmente. É un corpus de textos académicos, textos do que antes se chamaba selectividade, esa redacción en galego, que fixe un corpus e a partir deses datos son os que mostrei aí nese gráfico. Aí o máis frecuente, falo un pouco de memoria, o menos frecuente son os adxectivos, porque teñen ese perfil moito máis especializado, e son os menos frecuentes. Os que son máis neutros, precisamente, os adxectivos e os verbos auxiliares son os máis frecuentes, os que máis encaixan co que é a modalidade, porque ao final, cando emites un xuízo, tampouco queres chamar a atención, porque a información importante é o evento que te está relatando, e non o xuízo que ti fas sobre ese evento. Entón, habría que tamén falar da tipoloxía dos textos, porque son textos, está aquí Carmen tamén, que estudou o posicionamento neses textos, etc. Entón, claro, hai ao mesmo tempo tamén moita subxectividade, curiosamente. Os adxectivos que son intersubxectivos en principio, que deberían favorecerse nese tipo de textos argumentativos, non son tan frecuentes. Un é posible, probable, digamos que presenta a información dunha maneira un poquinho máis seria, non sei se quer dicir así, máis adaptada a esa situación, pero o que topamos é un creo, penso, ou simplemente un probablemente, ou quizás, cosas desse estilo. Bueno, aí hai moitos factores.
porque tamén se trata de textos valorativos, non? O que se pide que valoren un tema. Entón, eu creo, penso, opino, pareceme. Sí, entón, claro, non habría que facer o co corga, non? Para ver se iso é... Ata que punto se corresponde con a imaxe xeral do galego, non? E non coa especificidade destes textos. Bueno, un saúdo para Tamara tamén. Grazas por vir. Xa sabíamos que estaba por aí. Algún segundo máis? Non teño alguna niña. Nada, que un exemplo que puxeches aí, probablemente mañá chova. Entón pense, probablemente mañá chova, probablemente mañá chove, non? Probablemente ten 5 anos, teña 5 anos. Aí o modo tamén... Sí, iso fixen un estudo. Que me soa de que algo traballaste. Sí, xusto este ano. Claro, aí enfoquei máis desde o punto de vista variacionista, non? Que é o que explica a variación a escolla entre o indicativo e o subxuntivo. O significado aí, eu creo que a interpretación semántica aí é menos clara, pero os factores que máis influen niso non están relacionados con modalidade epistémica, eu creo que de maneira indirecta. É dicir, atopamos o subxuntivo, sobre todo cando non falamos do pasado. Cando o evento non está en pasado, atopamos o subxuntivo. Se falamos do pasado, é moi raro que atopemos o subxuntivo. Quizáis estaba, pero quizáis estivese, é moito máis raro. E hai outros factores, curiosamente, as mulleres usan menos o subxuntivo que os homens. En principio non existe o estereotipo de que as mulleres atenúan máis, etc., que foi algo que vende de Leico, dos anos 70, pero xa foi desmontado hai moito. E que, contradí un pouco as expectativas do sentir xeral, non? Pero, aparte, non é unha cousa rara nos meus datos, porque nos mesmos estudos, en estudos sobre o mesmo caso en español, tamén se daba esa preferencia dos homens polo subxuntivo e as mulleres polo indicativo. Entón, aí hai moitos factores, o indicativo e o subxuntivo. Alguna outra cousa? Non? Deixamos aquí, entón? Pois, gracias. Moitas grazas. Se hai unha persoa que quere certificar o que non se apuntou, ten aquí un papel. Pois, rematamos entón, finalizo a emisión. Moitas grazas por estiveres aí no chat. Non sei quen está pensando. Porque realmente o que a través del A Rita tamén está por aí. A tempo para